Segundo asunto, decreto de retribucións de directivos do sector público empresarial da comunidade autónoma. Materializamos definitivamente un dos compromisos adquiridos no estado de debate da autonomía. Propoñemos un mecanismo para os consellos de administración das empresas públicas ou participadas pola Xunta e para os directivos do sector público empresarial e administración institucional da comunidade autónoma. Disminúe un 15% todas as asistencias aos Consellos de Administración das Empresas da Xunta de Galicia e en ningún caso, en ningún Consello de Administración, pode haber unha retribución superior a do Director Xeral da Comunidade Autónoma. E, en segundo lugar, os directivos establece cinco niveis de retribución e fixase unha retribución máxima que non poderá superar como retribución fixa as retribucións do Presidente da Xunta de Galicia. Por tanto, esta é a primeira vez que Galicia vai a contar cunha norma. Cunha norma transparente, cunha norma común, cunha norma coñecida, cunha norma obxectiva e homoxénea. A primeira vez en 30 anos. E, en segundo lugar, este produce un efecto nesta legislatura abaixada. dos directivos do sector público empresarial da comunidade autónoma nesta legislatura se move nunha horquilla entre unha baixada do 15% ao 24%. Por lo tanto, os directivos da comunidade autónoma galega ao final desta legislatura terán unhos soldos disminuídos entre un 15% e un 24% fronte ao inicio da legislatura retribucións do ano 2009.